Caldela, o seu alcalde Andrés Díaz, optou por esta reordenación funcional da Pracia Frei Antonio Orge. Eu tiven a sorte de nunha visita que fixemos para ver outra obra, coñecer de primeira a man con diapositivas como vai a quedar este espacio, non? E certamente sorprendeume. Non soamente por todo o que ten que ver, non, con seguir construindo unha contorna urbana que este conectada e que este conectada para as persoas, sino tamén pola beleza do proxecto, non? Realmente eu creo que vai a ser un espacio, que vai a ser un modelo a seguir por outros concellos e ademais que vai a facer moi atractiva, moito máis do que xa é Ponte Caldelas. Esta obra de 500.000 euros nunha plaza e a outra plaza, a Gran Plaza, a Plaza de España, xa feita con plan de reequilibrio por outro 500.000 euros, bueno, pois a verdade é que son unha axuda tremendamente importante e sin eso non sería posible, evidentemente, como decía a presidenta, de que teñamos as ideas, pois non temos os fondos, pois é imposible, non? Esperemos que esta obra poda estar executada antes de agosto, que é o noso objetivo. Entonces, bueno, pois esperemos que para obran ter a presidenta en Ponte Caldelas visitando esta plaza. Si é en agosto, será o primeiro concello reapón en ter rematado un proxecto, así que alcalde tamén será un reto bonito porque será o titular. Somos moi conscientes de que os concellos pequenos teñen poucos recursos e que precisan, non, de inversións extraordinarias para poder cumprir soños, para poder facer de verdade as transformacións que os alcaldes, alcaldesas e os gobernos locais teñen planificado, pero que non teñen os recursos para executálas, non? Por lo tanto, este plan Reapón, igual que foi antes o de Porrense, o plan de reequilibrio, do que tamén participou o Concello de Ponte Caldelas, vai a permitir esta fermosísima transformación en Ponte Caldelas.